Bos días. En primeiro lugar, quería pedirlles permiso para retirar a máscara, se lle parece ben. Moitas gracias.
Moitísimas gracias. Benvidas e benvidos a este concerto. Sempre un placer regresar a este espazo, a esta casa, a este museo. E nesta ocasión para un concerto que naceu nesta propia casa. Naceu nesa exposición dedicada a Emilio Pardo Bazán, que estaba situada nun cubo na última planta. E unha exposición que daba ben vida ese emblemático retrato de Emilia Pardo Bazán, realizado a finais do século XIX por Vaamonde. E Emilia Pardo Bazán é o fío conductor, poderíamos decir, deste programa realizado ex profeso para este concerto. E un programa no que os denominadores comuns son a ponte entre Galicia e Madrid, esas dúas xeolocalizacións da vida de Pardo Bazán, e ao mesmo tempo ese impulso e compromiso feminista da escritora, especialmente coa súa liña editorial Biblioteca de la Mujer. De todos esos denominadores comuns sai o título deste concerto, Retrato de Muller, que está composto íntegramente por unha serie de compositoras coetáneas a Pardo Bazán e ao mesmo tempo, máis ben coetáneas que viviron, que coincidiron no tempo e ao mesmo tempo en forma de aperta, abrindo e pechando o programa a obra contemporánea de Gloria Rodríguez Gil. Non sei si vostedes queren sentarse, porque van a ter todo o concerto atril aquí diante. Si queren moverse, poden moverse con total liberdade, si van a estar con maior comodidade. E así que convídolles a que as obras, a que as partituras destas compositoras falen por si mesmas e que disfruten especialmente da sonoridade de moitas delas nunha búsqueda armónica e cromática de sons para o meu gusto moi interesante. Moitísimas gracias. Si vou facer un pequeno cambio no orden do programa, agora van ir as pezas de García Scott e despois siguen as de Zubeldi. O menú o mesmo, simplemente cambiado a orden.
Gracias.
Moitísimas grazas, de verdade. Rosita García Scott foi unha pianista, compositora, que naceu en Madrid no ano 1902 e viviu o exilio da Guerra Civil en México. E nese país transformou a súa trayectoria profesional da música á arte e convertiuse en galerista. Pouco a pouco foi deseando a súa actividade musical e convertiuse nunha galerista moi destacada. E na súa galería realizaron as súas primeiras exposicións individuais, nomes emblemáticos, especialmente da historia da arte do exilio español, dos exilios europeos, especialmente xudeus, e ao mesmo tempo das novas xeracións da pintura nese país, en México. Entre algúns deses nomes, pois, por exemplo, Remedios Varo, unha pintora cada vez máis coñecida en España, que a pesar de ser a súa orixe española, pois é moitísimo máis coñecida en México que en España, Remedios Varo, ou Ángela Gurría, ou Pedro Friedberg, ou outra exiliada como Lucinda Urrusti. Nomes emblemáticos e que debutaron nesa galería Diana de Rosita García Scott. Esa partitura que toquei, esa española, curiosamente, ata o momento é a única obra que sabemos que nos seus 40 anos de exilio en México sonou nese país, esa española, nun concerto de Regino Sáenz-de-la-Maza no emblemático Palacio de Bellas Artes da Cidade de México. Emiliana de Zubeldia tamén desenvolveu a súa trayectoria principalmente nese país, no norte, en Sonora, xusto na fronteira con Estados Unidos. E Emiliana Zubeldia é un éxodo distinto ao de García Scott. Zubeldia chega ao continente americano a finais dos anos 20, fuxindo de algo que Pardo Bazán defendía nos seus escritos, como era o divorcio. Zubeldia tivo un primeiro matrimonio desafortunado que non lle permitía continuar a súa trayectoria musical, así que o seu destino vital, como outras moitísimas mulleres, foi fuxir ante a inexistencia dunha lei de divorcio que lles permitise unha liberdade ou elección persoal, así que a finais dos anos 20 chegou a América e ali desenvolveu de forma íntegra a súa trayectoria musical, e neses primeiros anos no continente americano foi onde escribiu estas dúas pezas que acabo de tocar. Moitas das partituras que os están escoitando ou acaban de ser recentemente descubertas e publicadas ou aínda son partituras inéditas que descansan afortunadamente en arquivos, e aí a importancia tamén dos arquivos, igual que dos museos, nesa preservación dese patrimonio artístico, cultural e neste caso musical. Ese é o caso da seguinte partitura que lles vou a compartir, 3 de junio. Van a ser unha das poucas persoas, e tamén aproveito neste intre para saudar aquelas persoas que dende o seu fogar ou dende outros lugares nos sigan a través de streaming. E esta partitura, 3 de junio, de Elena Romero, foi escrita ao redor dos anos 60. Elena Romero desenvolveu unha importante trayectoria no ámbito compositivo, pedagóxico, tamén na dirección orquestral e tamén na crítica musical a través das páxinas da revista Ritmo, unha revista emblemática. E as súas obras consérvanse, custódianse actualmente na Fundación Juan March, en Madrid, e o que lles vou a compartir hoxe é un arranxo persoal meu onde fixe un análisis comparado das dúas fontes que se conservan desta obra, dos manuscritos distintos, con certas modificacións de un e outro, e así que agardo que Elena Romero, alá onde este, lle pareza ben este arranxo feito con todo o respeto, e é a unión das dúas ideas, dos dous manuscritos, buscando o mellor resultado para o instrumento, xa que unha das particularidades de todas as obras que hoxe vamos a escoitar e interpretar
están escritas por compositoras non guitarristas. E iso conleva que hai unha última parte de composición destas obras que acabase de facer no propio instrumento, de adaptar nesa linguaxe propia esas partituras a un instrumento. Así que, con todos vostedes, este 3 de xuño de Elena Romero. E por certo que nesa revista Ritmo deixábanos toda unha columna, poderíamos decir, chamase Glosa a la guitarra, e na que ela fala así do instrumento. Nuestra guitarra, nostálgica, sin la monotonía de los cantos árabes, canta y habla al corazón. Su forma, casi humana, corresponde a su lenguaje.
Gracias. Hoxe, 20 minutos antes do concerto, pasou o que ningún guitarrista quere que pase, e que rompeu un acorde da guitarra. Así que as miñas desculpas por esta afinación especial, ou máis tempo, pero afortunadamente pois había cordas de reposto. Quería agradecer con toda a intención e de forma explícita a esta casa, a este museo, pola valentía e polo compromiso na programación deste concerto. Un programa composto prácticamente de recuperacións patrimoniais ou de obra contemporánea, dese diálogo entre o pasado e o presente e o futuro, e composto íntegramente por compositoras. Algo que ogallá, algún día, pois sea algo totalmente normal, no que non teñamos que por atención. Pero outro día estaba escoitando un programa en Radio Clásica e onde de forma cuantitativa estábase reflexionando sobre o número do repertorio de obras compostas por mulleres programadas en España en concertos de cámara, orquestais, etc. E a ratio era, non a lembro, pero sí que quedeime cun dato que dende quizáis o subconsciente que todas as persoas temos dunha cultura e educación heteropatriarcal, pois sí que me resultaba moi curioso que a ratio de compositoras programadas era inferior ao número de mulleres nas Forzas Armadas, que dende esa concepción que temos, pois é como está posiblemente nun dos extremos da nosa educación, non? E que estaba inferior ese número, e resultoume un dato moi revelador e ao mesmo tempo moi impactante, non? Así que nese sentido, de verdade, gracias ao museo por este compromiso, pola programación deste repertorio, no que digamos que non hai hits, e ao mesmo tempo ese compromiso de todos vostedes, porque sen esa relación simbiótica entre espazo, escenario e público, pois nada funcionaría, non? Así que, de verdade, por estar aquí hoxe domingo, quería rematar o concerto con outra obra de Gloria Rodríguez Gil, unha compositora galega coa que tiven a oportunidade de adentrarme no seu repertorio noutro proxecto vinculado a Pardo Bazán. Nos últimos meses Pardo Bazán está como guiando un chisco parte da miña vida, e tiven a oportunidade de convivir con estas partituras na casa museo de Emilia Pardo Bazán, que está aquí, cerquiña, na Cidade Bella, nesa actual sede da Real Academia Galega. E neses salóns da escritora, pois desenvolvemos a rodaxe dun dos capítulos dun proxecto que chamamos Músicas Inéditas en Casas Literarias, e que consiste en gravar unha serie de partituras inéditas ou moi pouco coñecidas en contextos literarios desas casas literarias, e sempre buscando un diálogo coherente entre esas partituras elexidas
e a filosofía ou misión de esa institución. E nese sentido, dende esa visión contemporánea de Pardo Bazán, pois atopábamos na obra de Gloria Rodríguez Gil ese diálogo atemporal perfecto. E tamén hoxe quería mencionar, porque está aquí presente Cristina Patiño, que é unha das máximas expertas na obra de Pardo Bazán, e un libro que me acompañou de lecturas e que a verdade é que aínda non o puiden rematar porque é un libro para ler con moita calma, El encaje roto, e é un percorrido por diferentes escritos de Pardo Bazán dunha temática que o gallá se quedara no tempo de Pardo Bazán, pero tamén sigue vixente, que esa violencia de xénero, esa violencia machista, e eses numerosos escritos de Pardo Bazán, moitísimos deles espeluznantes, que deixan así o corpo moi revolto despois de lelos, e hoxe tamén está aquí Cristina, así que moitísimas grazas, e por suposto está aquí con nós Gloria Rodríguez Gil, así que é un gran respeto tocar a súa música coa túa presencia. Moitísimas gracias, de verdade, e deixolles con esta última peza, na que si nesa casa de Pardo Bazán dialogábamos coa acústica dese lugar, coa acústica desa casa, cada lugar, cada casa ten unhas particularidades moi especiais, especialmente nese concepto da acústica do espacio. E ora, antes estaba aquí, cando estaba quentando, estaba pensando que, claro, a acústica é moi similar desa casa aquí, a este lugar, xa que unha dos elementos que están presentes e que na grabación quedaron presentes son as gaivotas, o son das gaivotas, non? Ese contexto que nos rodea e que marca a personalidade acústica de cada lugar, de cada espacio. Así que, Shalom Aleichem para todos ustedes.
Sin compromiso ningún, si quero non toco máis, pero sí que teño que dar unha mensaxe. Laura, é o teu nome, verdade? Pois Laura, que está ali ao fondo, ela vai a convidarvos agora a facer un breve percorrido por ese retrato de Emilia Pardo Bazán e algúns dos elementos que se conservan neste museo que formaron parte da vida da escritora e un pouco para completar este concerto e este ciclo que leva por título Música para unha época, e así pois facemos redondo esta música con esas obras. Tiña unha peza preparada, non sei se a quere, sin compromiso. É unha peza que descubrín recentemente, a última que teño descoberto, grazas aos traballos dunha musicóloga de Tania Perón, que dedicou gran parte da súa vida a investigar a unha compositora asturiana, María Teresa Prieto. Esta compositora, que naceu en Oviedo, chegou a México no ano 36, tamén nese éxodo, nese exilio da Guerra Civil. E o caso de María Teresa Prieto é un caso moi contemporáneo, un caso totalmente actual, porque ela chegou ao continente americano no ano 36, neses primeiros éxodos que existen cando existe unha guerra, cando aparece unha guerra, e é un tema totalmente actual, especialmente neses primeiros momentos. Ese exilio do 36-39 é moi similar en moitísimas cousas ao actual exilio, o éxodo ucraniano, e onde nunha primeira fase, digamos, son as mulleres, avós e aboas, as persoas máis pequenas das familias, as que chegan neses éxodos, e ese foi o caso de María Teresa Prieto, xa que os homes, a igual que agora en Ucrania, de forma obrigatoria teñen que formar parte dese exército. Así que María Teresa Prieto chegou a México no ano 36 e sabemos, especialmente por toda a investigación de Tania, sabemos moi pouco dos anos de María Teresa Prieto en España. Ela nacera nunha familia, nun contexto totalmente musical, que a día de hoxe continúa, despois de varias xeracións, a familia Prieto, sendo unha familia destacada no ámbito musical mexicano. E unha das poucas informacións que temos, ou a única obra que coñecemos de María Teresa Prieto previa a ese exilio mexicano, é unha revista que se publicou, unha partitura que se publicou no ano 17 nesta revista. Este é un exemplar original do ano 17, 1 de outubro de 1917, revista Música, e na que se publicaban diferentes partituras xunto a unhas liñas sobre a actualidade musical na cidade, en Madrid. 1917 temos a Pardo Bazán en Madrid, aí xa de líder importante, de referencia, e nesta revista aparece Escena de niños, unha partitura para piano escrita por María Teresa Prieto. E grazas a esta publicación é o soporte que temos para coñecer esa primeira obra, ou polo menos a primeira obra que coñecemos de María Teresa Prieto. Así que hoxe voulles a compartir un arranxo persoal desta peza feito para a guitarra, e foi unha peza tamén rescatada porque o fin de semana pasado estaba en Avilés, no centro Niemeyer, en Asturias, facendo este mesmo concerto, e nese diálogo tamén, igual que aquí en Galicia, pois temos neste concerto a obra de Gloria, pois ter esa obra de María Teresa Prieto nese concerto en Asturias. María Teresa Prieto no exilio en México, eu diría que chegou a ser unha das compositoras e compositores máis prolíficos do século XX, de orixe español. Tivo nada máis e nada menos que 15 estreos orquestais na súa vida. Un número que a día de hoxe, para calquer persoa creadora, 15 obras que se sean estreadas por orquestra sigue sendo un número considerable, xunto a outras obras para cuarteto, para formación vocal ou para pequenas formacións de cámara. Así que deixolles con esta peza de xuventude de María Teresa Prieto, Escena de niños,
e xa despois de seguido con Laura van a desfrutar dese legado de Pardo Bazán. Moitísimas grazas de verdade a todas as persoas que están na súa casa. Javier 1, Javier 2, moitísimas gracias. Beatriz, tamén gracias, todo o equipo do museo e, por suposto, a vostedes.